Max sempre foi unha persoa estupenda. Eu paso a dicir nada, pero non me creo nin a metade do que din que pasou. Vale, din que nos últimos meses se comportaba de un xeito extraño, pero de aí a eso eu non me esperaba. Drogas? Diso nada. Nin sequera tocar un cigarrillo. A ver, nós só estábamos pasando ben. Aínda así, todo o mundo pasa por iso. Ese pavo levaba algo enriba, fixo. Que eu saiba, non son o papiño de ninguén para controlar o que ten que facer e o que non. Non é a miña culpa que collera as cousas que non era dele e as consumise. Aínda por riba, para librarse de todo, vai e tírase pola barandilla. Que puto asco de xente. Correuse a bola de que había un concerto, xente, música, bebida, e ali fomos todos. Eu non vexo ningún Martín por aquí, seguro que nos vai dar bebida gratis. A ver, ti non sabes con quen estás falando, eu teño contactos de fiar. Eu paso disto. Non sei por que vos fixen caso en vir, co cómoda e a gusto que estaba na cama. Martín, estes son Max e Sandra, conócelos de vista, non os subestimes, pero xa pensaban que non nos deixarías aquí plantados. Hombre, pero quen pensáis que soy yo? Si yo digo que aquí va a haber bebida, va a haber bebida. Sen problema, nos andamos por esta zona, así que achégate e seguimos. Vale, tío. Desapareceu. Recibir aquela mensaxe e desapareceu. Número oculto. Espérote nos baños, axiña. É urxente. Podes saber quen coño me enviou este mensaxe? É unha miradora secreta. Pero que decides? Eu non quedei con ninguén e menos nos baños. O bastío eu. Que esperas? Non ves que te está esperando no baño? Para isto, vamos, logo, vamos comprobar quen é. Vale. Foi un momento o baño pola intriga do SMS e non volvemos a saber máis del ata a metade da noite. Joder, que susto! E ti, que faz aquí? Como que fago aquí? Mira, chaval, por lo de agora estes son os baños públicos. Se quero estar neles estou, algún problema? Non, amigo. Onde te meteches? Logo me iban buscando por ti. E ti aquí, facendo amigos. Pero eso que... El consegue a droga e encárgase de probala antes de vendela. Necesitaba refrescarme un pouco. Empecé a suar moito, por eso estaba ali. De repente apareceu el, estaba tenso, nervioso, non sei. Ao principio pensei que era uns destes que gastan a pasta por meterse unha raya e estar contentos toda a noite. Pero había algo raro nel. E de pronto... A luz non tardou en volver, pero cando volviu, el xa desaparecera. E a bolsa de droga tamén. Non sei. O moi listo aproveitou o momento para mangar a bolsa de coca. Eu paso de rollos, pero o que máis me jode é a xente que colle as cousas sen que seña del. Pobriño, pensaba que era un... Eu non o teño, xa cho dixen, foi unha rapaza, tirouma. Xa, por iso se llevo por casada, non vas devolver todo, xa, non sabes o que fixeches. Non teño nada, xa cho dixen, foi unha rapaza, eu saía do baño e tirouma. Dame toda a pasta que teñas, xa. Non teño nada, xa cho dixen, relaxa. Repito, xa. Garda, non é pa tanto. Vou chegar no pescón. Vimos de lonxe que había un follón e non nos imaginamos que Max estuvera metido nel. A min xa me parecía que tardaba bastante, pero supuxen que pararía a falar con algún coñecido ou que realmente lle mandaran aquela mensaxe e quedaría con esa rapaza. Según viei a mensaxe, que va, realmente non sei de que era. E que é da mensaxe?
Eu non tomei ningunha droga. Ei, Max, non sei onde está nada, pero se queres podemos acercar a barra xa. Estás ben? Ok, gracias. Sí, acabo de ver unha coñecida de Max. Chao. Non sei a que narices andas xogando, pero non ten graza. Suéltasme. Max levaba uns meses como ido. Non acabou de aceptar a morte da súa irmá. No último ano as cousas cambiaron completamente para todos. Chamábase Lisa. Era máis pequena ca él e de mentalidade aínda máis. Sufría unha deficiencia mental. Tirouse dende a ventá dun quinto. Eu non diría exactamente un suicidio, senón un accidente. Ela estaba a xogar coa pelota e a Max non apetecía xogar con ela. Segundo nos ten contado, el tirou con forza a pelota pola ventá, farto de aguantar as súplicas da irmá. Ela foi detrás da pelota. Non quero dicir con iso que Max tivese a culpa, senón que ela tiña enfermidade e non controlaba os seus actos. Max culpábase do sucedido. Confesou varias veces que sentíase culpable daquela morte. Xogas? Claro. Non sei que lle puido pasar, dende logo, ese non era o Max que eu coñezo. Nunca se meteu en problemas. A min sorprendeu moito o ocorrido, sobre todo da pelexa. Algo máis tivo que pasar. Dali un anaco a xente empezou a berrar, dicindo que un rapaz se tirara de non sei onde. Un mal presentimento recorre o meu corpo, aínda que non pensei que fose Max. Cando chegamos estaba tirado, medio inconsciente. Chegou unha ambulancia rapidamente. Por sorte, está ben físicamente. Noteino un pouco apagado, non sei. Gustaríame falar con el, seguro que todo isto ten unha explicación. Alégrome de que non fose nada, pero está claro que ten un problema mental. Por favor, non o teñan en conta. Sufrí moito coa súa irmá e aínda non está recuperado. De aí os seus actos incomprensibles. Quizá lle falta cariño e fixo todo isto pois para chamar a atención. Podo velo? Para min será sendo o mesmo amigo de sempre, fixese o que fixese. Xogas comigo?